presidenta, buenas tardes a todos y a todas. Atopámonos con este tema, como en moitos outros casos, como outra das paradoxas do sistema capitalista. Ao mesmo tempo que millóns de persoas moren de fame no mundo, a obesidade se convirte nunha epidemia para a outra parte do planeta. Unha prova máis da crise estructural do sistema político e económico mundial, do que son víctima tanto os habitantes do chamado primeiro mundo como os países empobrecidos do sur. Un sistema económico ultraliberal no que o consumo sen límites é o motor da economía, pero tamén unha forma de vida, unha forma de ocio, fomentado dende as empresas e as institucións. Empresas e institucións que cada vez se veñan ser máis a mesma cousa. A obesidade está relacionada, según a OMS, que aquí se citou, coa morte de 57 millóns de persoas no mundo cada ano. Ao mesmo tempo, 1.000 millóns de persoas sofren a fame en todo o planeta, cada vez máis en Europa e cada vez máis no noso país. Por todo iso, calquera política seria dirixida ao fomento de hábitos de vida saudable e a prevención de obesidade debe partir dun enfoque global e transversal que implique medidas no eido da sanidade, da educación, o deporte, as infraestructuras, os medios de comunicación, etc. Do contrario, convírtese con toda probabilidade noutra campaña sensibilizadora, edíptico e cartaz con data conmemorativa do calendario e internacional contra a obesidade, máis sin ninguna incidencia real na poboación. As campañas, os plans, os programas valeiros de contido, o único para o que serven é para despilfarrar recursos públicos e, eso sí, facer tamén política propagandística. Fan falta políticas concretas e decididas, señores do Partido Popular, e non máis campañas e plans. Se vostedes queren prevenir a obesidade, comecen por paralizar o decreto dos comedores escolares, que vai obrigar a pagar o servicio de comedores as familias máis populares e as que non poidan pagalo, os obrigará a comer de fiambrella. Vostedes apostan por unha xestión indirecta e privatización dos comedores escolares, dos centros de ensino, a través dos chamados caterings, onde se sirve comida precociñada e plastificada, onde non se fomenta o consumo dos produtos frescos e onde os alimentos son rexeitados perdendo os seus nutrientes. Vostedes falan da necesidade de que a oposición faga propostas e que non somente faga críticas. Mas vostedes, mesmo chegaron a votar en contra en comisión un programa de comedores presentado por a Alternativa Galega de Esquerra, un programa que con moi poucos recursos permitía o consumo de produtos locais producidos nos propios concellos, no que están os colexios, o favorecemento das economías locais do rural, os canais curtos de comercialización, o consumo de alimentos frescos e de producción ecolóxica e, sobre todo, hábitos de vida saudables. Iso non lles interesou. Tamén votaron en contra da nosa proposta, a hora de facer os orzamentos, a proposta que fixemos de establecer un imposto ás bebidas con alto contido en azúcar. Mesmo chegaron a súa ignorancia a ridiculizar unha proposta que está estendida en moitos países de toda Europa. De feito, recentemente este plantexamento foi feito polo goberno catalán, que curiosamente recibiu a reprimenda do propio embaixador dos Estados Unidos despois das queixas formais que realizou Coca-Cola. Unha medida que permitiría un aumento dos recursos das administracións e que salvaría vidas, reducindo os problemas de obesidade e previndo a aparición de diabetes. Eso sí, socavan os intereses das grandes multinacionais e por iso vostedes votaron en contra. Belén ten propostas e, se quere máis, pode llerar alguna máis que seguramente poderían incluir no seu plan. Limiten a creación de centros comerciais e o ocio de hamburguesería, que tampouco fai polo comercio local e ten unhas nefastas consecuencias non só para a saúde física, senón tamén para a saúde mental. Aposten por a creación de itinerarios escolares seguros nas cidades, para que polo menos os nenos podan ir camiñando a escola. Xa non se pide moito máis. Favorezcan a creación de espacios verdes nas cidades e non sucumban a especulación urbanística. Desa maneira, xente poderá facer práctica deportiva. Favorezcan a peatonización de rúas e prazas. Permitan a infancia ter xogo libre e non solamente diversión en la tarde nos parques infantiles. Vivimos nun dos países de Europa con menos carriles bici. Establezcan políticas que contrarresten esta tendencia. Establezcan políticas reais para permitir a conciliación familiar e laboral dos traballadores, para que así poidan dispor de tempo
para practicar lactancia materna. Iso sí que prevén a obesidade e a aparición de alerxias e a creación e a permite o crecemento anómico dos máis novos. Penalicen fiscalmente os alimentos que teñen, son máis ricos en grasas saturadas. En definitiva, gobernen, realicen políticas reais, non solamente propaganda. Fai falta un cambio de réxime, un cambio de sistema no que esa información rápida, comida rápida, alta velocidade e a súa tan ansiada competitividade non remate por enfermar a sociedade. Nada máis, moitas gracias.